Por eso siempre digo que fácil es matar en España, o sea, que barato te sale. Eran as 6:15 da mañá de onte martes cando Jorge Salgado, de 59 anos, falecía nun atropelo mortal neste punto do barrio de Conxo. Eu non vexo unha razón lógica para facer eso a unha persona. É unha tragedia por todos lados. Unha persona que vende traballar do mar acaba de descargar aí o marisco na plaza, déjanas da vida, sale tranquilamente, e ven outra persona que ven a toda hostia por aí, e colle polo medio e reventa. E de que marchara así como marchou do lugar dos feitos e ainda por riba está na calle libre cos todos os cargos que ten, non se pode. Non é xusto. Non é xusto, iso non é xusto. Tremendo o tema que imos tratar a continuación e para facelo xa temos con nós o abogado Alejandro Vega. Moi boas tardes, Alejandro. Boas tardes, Ángel. Alejandro, a primeira pregunta é clara. Que teñen en común estes tres accidentes que acabamos de recordar? Porque nos tres casos os responsables pedíronse para eles prisión provisional e os tres acabaron saindo en liberdade despois de pagar unha fianza. Sí, non é especialmente habitual que en accidentes de circulación se chegue a pedir prisión preventiva, porque é certo que a maior parte dos accidentes de tráfico son accidentes. Incluso cando se investigan penalmente pódese falar de imprudencias graves e é pouco habitual, inda que é probable, porque unha imprudencia grave cando é con resultado de morte pasa de 2 anos de prisión e, por tanto, é susceptible de ser pedida prisión provisional, porque ese é o primer requisito. Para poder pedir prisión provisional ten que ser un delito que en abstracto teña unha pena de polo menos 2 anos, ou que supere 2 anos. En os casos das imprudencias, incluso con resultado de morte, pasa, pero non é o normal. Sen embargo, estamos a falar de accidentes especialmente graves, xa sexa polas circunstancias, nos que incluso cabe discutir, como ahora falaremos, de dolo ou intención, co cal cambiaría radicalmente o escenario punitivo. Podríamos estar falando de penas que poden chegar aos 25 anos de prisión. Claro, son tres accidentes severos, moi severos. Efectivamente. Pois Vega, imos ir analizando todos un por un e así falamos deles contigo. Primeiro, o máis recente, que é o falecemento de Brais Otero, un mozo de 33 anos, un motorista que ia circulando coa súa moto cando foi directamente embestido por outro coche que estaba realizando un adiantamento e o levou por diante. Ese adiantamento estaba facendo a maior velocidade da permitida e no impacto este motorista Brais faleceu nese momento. O condutor entrou en prisión provisional, pero quedou en liberdade despois de pagar unha fianza de 150.000 euros. Agora tratamos co Alejandro Vega este caso, pero antes imos a escoitar os familiares de Brais que din que en España unha morte, dende logo que lle sae moi barata, e eles o que queren é xustiza. Parece ser que en el trayecto a Madrid ya se encargó de arreglar todo, que sus abogados estuviesen pendientes de todo y al día siguiente ya tenía los 150.000 euros. Por eso siempre digo que fácil es matar en España, o sea, que barato te sale. E de que marchara así como marchou do lugar dos feitos e ainda por riba está na calle libre cos todos os cargos que ten, non se pode. Non é xusto. Non é xusto, iso non é xusto. Ese malnacido sí le ha quitado el que pueda seguir viviendo. Eu só pido justicia que pague polo que fixo. É a dor dunha familia que pide xustiza por un accidente que hoxe queremos lembrar, Yaiza, porque ocorreu no corredor do Baixo Miño o pasado 15 de xullo, non? Ocorreu no corredor do Baixo Miño cando Brais ia conducindo a súa moto e chega un coche ese BMW que facendo esta manobra de adiantamento máis que imprudente lle embiste e remata coa súa vida. O rapaz responsable do choque é natural de Murcia e fuxe do lugar do accidente. Bota en busca case que unha semana. Aos 6 días, ele entrégase na comandancia da Garda Civil de Pontevedra 6 días máis tarde e a xuíza ordena o seu ingreso en prisión provisional.
provisional. Contaba xa con antecedentes por conducir sen permiso con anterioridade. Aínda así, quedou en liberdade tras pasar un só día no cárcere e pagar unha fianza de 150.000 euros. Nos, Alejandro, neste caso, a nosa pregunta é, tendo en conta pois este fatal accidente que rematou cunha vítima mortal e tamén eses antecedentes, como é posible que non estea no cárcere? O primeiro que hai que tener en conta, Yaiza, é que o diñeiro ou a fianza, a cuantía da fianza non é para resarcir o delito. Por eso eu comprendo a familia, comprendo que diga que barato sale matar, porque desde o punto de vista dun lego en dereito é normal pensar isto, pero isto non é unha condena, que este é a clave do asunto. A prisión provisional non é unha pena anticipada, non é unha condena, é unha medida cautelar que ten unha finalidade super concreta, que é evitar que alguén cometa máis delitos, que se escape ou que modifique ou altere fontes de proba. Nada máis. E, por tanto, neste caso, a xuíza considera que, efectivamente, hai indicios de delito, considera que, aparte, hai un risco de reiteración delictiva, porque ten antecedentes por outros delitos parecidos, e que pode incluso haber un risco de fuga, porque estuvo unha semana escapado, co cal é previsible pensar que se poda escapar, e por eso fixa unha fianza, por certo, altísima. Non quero por comparar a de Dani Alves, que é unha persoa cunha capacidade económica seguramente maior que deste señor, tuvo unha fianza, creo que foi desta cuantía, se non estou confundido. Estamos falando de 150.000 euros. 150.000 euros, co cal, pensade do nivel que estamos a falar, non é moi habitual que haya fianzas tan altas, é altísimo, de feito. Por tanto, con isto non estou, faltaría máis, nin defendendo o presunto infractor, nin nada polo estilo, pero que o que busca esa fianza é unha cousa moi concreta, que é evitar isto, que o señor teña un estímulo para escapar, porque se se escapa, perde esos cartos. É por eso que está pensado desa maneira. E dun caso no que se pagou unha fianza de 150.000 euros, imos ir con outro no que se pagou unha fianza de tan só 15.000 euros, no que nin a familia, nin os amigos, nin os veciños teñen pensado parar de pedir xustiza. Falamos do caso de Miguel Paredes, un rapaz de Cangas que o 26 de xullo do ano 2024 perdía a vida nun accidente provocado por outro veciño de Cangas que estaba a fuxir da policía local. Nesta fuxida perdeu o control do seu vehículo e acabou empotrándose contra o de Miguel, o que lle custou a vida. Neste caso tamén se pediu prisión provisional e o responsable acabou saindo en liberdade pagando unha fianza de tan só 15.000 euros, Yaiza. Pois iso, cedeu en plena madrugada. Miguel viña de faenar, de traballar no mar e ia de camiño a recoller a súa parella que estaba traballando, non? Pois de camiño co coche para recoller a súa parella e cando é embestido por este Porsche Cayenne que o golpe provocalle unha parada cardiorrespiratoria que lle custa a vida a Miguel. Este home que conducía este vehículo de alta gama, unha vez impacta, intenta fuxir da policía, pero que non é só que xa estivera fuxindo nese momento, que xa viña de fuxir dun control policial, porque el xa estaba conducindo de maneira errática, é dicir, sabe que está sendo perseguido polos axentes, así que aumenta a velocidade, perde o control do coche, impacta contra outro coche e intenta volver fuxir do lugar do accidente. Finalmente, logran capturalo e dá positivo en alcohol e drogas. O home foi ao cárcere, pero a audiencia acabou por cualificar esta medida como excesiva e deixouno en liberdade, tendo que comparecer quincenalmente e coa prohibición de residir en Cangas do Morrazo. Alejandro, esta última medida tomada pola audiencia chamounos a atención. É algo habitual isto de non poder residir na localidade? Non é frecuente en absoluto. Eu, de feito, estou convencido que está tamén non só pensando na víctima, senón tamén no agresor, polos posibles conflitos que poda haber de encontrarse nunha poboación pequena como de Cangas ca familia ou con achegados deste rapaz que morreu, como consecuencia do accidente. Pero, de novo, temos un suposto no que se fixa unha fianza pensando na finalidade de prisión provisional, que é evitar que esta persona se escape. E considérase que é un estímulo suficientemente grande para que non se escape a posibilidade de perder 15.000 euros, vendo o nivel económico desta persona. Ademais, neste suposto, ademais, foi o xulgado inicialmente estableceu que non había fianza, era incondicional, como falamos antes, era incondicional porque non hai fianza, pero a audiencia, ao analizar o asunto por vía de recurso, considera que, sin embargo, sí que é excesiva esa medida, desproporcionada, porque, de novo, hai que pensar que a lei de enjuiciamento criminal en España prevé que a prisión provisional sexa unha medida excepcional e sempre é unha última posibilidade. É o último do último. Se hai outras opcións menos gravosas, como, por exemplo, o que falaba Yaiza,
o tema de ter unha prohibición de chegarse a Cangas, de residir en Cangas, unha prohibición de afastamento ca familia, e ademais comparecer quincenalmente para saber que está aí e retirar o pasaporte. Son medidas menos gravosas e que se consideran eficaces para evitar o risco de fuga. E a cifra de 15.000 euros supoño que será máis normal, non? Máis habitual ca de 150.000 euros. Claro, no eido das fianzas hai que diferenciar, e moi rapidamente, porque é un pouco lioso, pero porque a xente teña claro o que é a fianza carcelaria, que é esta, da fianza medida cautelar civil, da que asegura as responsabilidades económicas. Esa segunda se calcula en función das responsabilidades eventuais que alguén vai a ter nun asunto. Canto costa unha morte? Económicamente, porque está evaluado, canto costan uns danos, e se fai un cálculo e nun momento determinado se dirán, tes que poñer esos cartos e se non os pagas vamos a embargar. Esta, sin embargo, é unha fianza carcelaria, o que se di é, fixemos un cálculo de que, en base a túa situación económica, a gravidade dos feitos e outras circunstancias, consideramos que un bo estímulo para que non te escapes son tantos cartos, e se non os pos, ou te vas para a cárcere ou non saes. Son diferentes as formas de calcular a fianza. Queremos tratar outro caso máis, Vega, outro caso que de verdade Yaiza tamén nos chama a atención porque é un caso que despois de 24 meses segue coa investigación aberta, que é ese atropelo mortal de Conxo, non? Contanos como foi. Exactamente, ocorreu en Conxo no ano 2023. Jorge, que é un rapaz de 31 anos, vai ata o barrio Compostelán porque alguén está picando as rodas dun guindastre da empresa do seu pai. Entón, Jorge quere facer, este rapaz quere facer unha garda para ver que é o que está sucedendo. Jorge é un veciño dali, desa zona de Conxo, que baixa a pasear o seu can e finalmente é embestido por este coche. Que é o que sucede? Sucede que o rapaz que o embestiu co coche nunha primeira chamada á Garda Civil di que identificou este home como presunto autor das picadas ás rodas da empresa do seu pai e que, bueno, o que lle quería era dar un susto. Pero despois cambia a súa versión e di que foi, pois, un fatal accidente que lle acabou custando a vida a este veciño Jorge de 59 anos. O xuíz decreta o seu ingreso en prisión, pero 7 meses despois queda en liberdade con cargos porque deposita unha fianza de 30.000 euros. Neste caso, pois a instrucción segue aberta despois de 2 anos. E Alejandro, que é o que cabe esperar deste caso, non? Que é o que nos queda pendente por resolver? Pois, seguramente, voume atrever a facer unha adivinanza, porque tampouco teño os datos exactos, non? Pero parece que o máis normal se san probas periciais de reconstrucción do sinistro, porque isto vai determinar que se saiba o que hai indicios para saber se foi un accidente, se houve imprudencia, se xa grave ou non grave, ou incluso unha intención realmente de acometer a alguén e matalo, porque non ten nada que ver, o que falábamos antes. Unha cousa é un accidente, incluso penalmente relevante, como pode ser unha morte por un accidente de circulación de 1 a 4 anos, pero claro, se é un homicidio doloso, que incluso un asesinato, falamos entre 10 e 25 anos de prisión, según as circunstancias, non ten nada que ver. E supoñemos que a investigación trata de eso, por vía de Guardia Civil, de Policía Local, de Policía Nacional, bueno, non sei que corpo neste caso, seguramente será a Guardia Civil, que son os que teñen maiores medios para facer a reconstrucción, estarán a facer, pois, unha reconstrucción por as periciais técnicas para saber como foi o accidente. É verdade que este caso chamaba a atención, non? Porque estamos falando de que ese rapaz, que ademais estaba no coche acompañado coa súa moza, estiveran facendo garda de algún xeito e de súpeto pois arrancaran ese coche e atropelaran a Jorge, pois como dicía Yaiza, como contaba, pois pensando que o mellor podía ser o que estaba picando nas rodas. Claro, eso xa ten un compoñente mellor, esa espera, ese agardar aí e que despois se produza un atropelo que finalmente foi mortal, pode quizás en temas penais ser máis importante a hora de investigar? Sen dúbida. Unha cousa, de novo, é ter un accidente por un despiste gravísimo incluso. Imaginade, eu sempre, cando explico isto aos alumnos, sempre lle poño 3 escenarios. A persona que pasa cun coche a 180 por hora delante dun colexio ás 3 da mañán, se polo que sexa alguén atravesa a carreteira, vai a cometer unha imprudencia grave, pero seguramente de tipo imprudente. Se pasa a mesma velocidade por o mesmo sitio ás 2 da mañá, exacto, e mata a alguén, probablemente se sea un dolo eventual, porque o que se fala de que, sí, alguén igual non quería matar a alguén, pero dalle absolutamente o mismo que pase. Parecese moito a un homicidio intencional. Ese último nivel é quero ir a por ti.
dentro dese quero ir por ti, por lo que sexa, porque creo que eres tío que me estás facendo dano, ese quero ir por ti ten dúas variantes, que o homicidio, que é intencional, esa está, e o asesinato que está cualificado cando hai, por exemplo, pois alevosía, que podría ser neste caso, por qué? Porque un coche limita esas posibilidades de defensa da víctima, e por tanto podemos estar falando dun asesinato. Hai moita variabilidade aquí, de eso vai a investigación, e logo o suizo que sin duda vai a haber. Pois Alejandro Vega, moitísimas grazas por estar connosco unha vez máis aquí no Hora Galega. Gracias a vos. Sempre un placer. Igualmente. Bueno, e seguimos falando dese tema co que abrimos o programa desa Nacional 550 no tramo que vai dende Santiago a Padrón, porque a veciñanza di que é unha trampa tanto para conductores como para peóns. Se falan de que en menos dunha semana xa se produciron 2 accidentes, así que imos a Tali, María, porque ti estás con esa veciñanza que precisamente son eles os que denuncian que dende logo hai moitos factores que fai especialmente perigosa esa estrada, non, nese punto. Sí, neste punto, ao longo de máis de 20 kilómetros desta Nacional 550 que trae a toda a veciñanza, por suposto, de cabeza, temendo que pase unha auténtica desgraza, algún susto, algún accidente, como precisamente os que se producían esta mesma semana con eses 2 últimos accidentes. Manuel, moi boas tardes. Dicíadesme que, de seguir así, non vai ser o último, desde logo. Non, aquí é continuamente, que eu creo que todos os meses 1 ou 2 accidentes hai. O que pasa que estas 2 semanas van 4 que nos viramos, porque despois cantos dixo, estes son os que vimos nós, cantos serán. Todos son aquí neste punto, que onde cruzan os peregrinos e onde está este cruce, que dende fai máis de 20 anos pois leva proyectada a facer unha rotonda por Fomento, pero que non a dá feito. Esa solución nunca chega, ademais este tramo pois é alternativa, digamos, non a AP9 para evitar as peaxes e poder chegar pois, entre Santiago e Pontevedra, e hai moito tráfico pesado que imagino que inflúe tamén. Claro, a xente non vai polo peaxe porque é carísimo. Por aquí veñen por esta carretera, aparte de que vai toda a xente que vai a Ría de Arousa ou Salnés, prácticamente todos van por aquí, por esta carretera. Aparte, son moi peligrosos, sobre todo hai camións moi grandes que levan madeira, que van a velocidade non veñen a 50 km/h, normalmente pasan a 80, 70, o ser unha carretera que non ten nin aceras, nin arcenes, pois a verdade é que un peligro, asusta, moitas veces temos levado moitos sustos. E bueno, aquí neste paso de peatones, a un veciño de aquí fai uns anos levou uno por diante un coche, que non sei como non o mataron, colisión sei que continua. O sea, eu creo que no clínico deben de estar cansados de recibir xente que se pega golpes aquí, sí. Vexo, Manuel, que o tomas con humor, graciñas, pero desde logo é un problema bastante importante. Josep, vouche pedir que todos en comitiva crucemos esta estrada, a ver si, eu espero que sí, damos cruzado para outro lado sen que haxa ningún tipo de problema. Ti dicíasme que levas as túas nenas cada día á escola e tes que cruzar a estrada para que poidan pois coller o autobús, non? É realmente un perigo. Sí, es muy peligroso porque pasan los camiones, aunque están las señalizaciones que tienen que venir a 50 km/h, pues hay otra señalización detrás que viene a 70, entonces no paran aunque haya un semáforo allá adelante, y entonces es súper peligroso. Entonces a la hora que llueve o no hay poca visibilidad, pues es muy peligroso pasar con los niños. Claro, estamos aquí nesta parte que sí que hai beirarrúa, pero é realmente o único tramo desta estrada onde hai acera para os viandantes e para eses peregrinos que pasan por aquí facendo o camiño de Santiago, que non lles queda outra que pasar pola Nacional. Sí, no, y pues a mí me da mucha pena porque también pues es la cara que da pues Galicia hacia el mundo, porque viene aquí mucha gente de todas las partes del mundo y al final pues, tienen que pasar por terreno pues, sin aceras y es muy peligroso. O sea, yo no le veo otra solución más que venga el Concello o alguien a ayudarnos a humanizar un pouco el pueblo. Falando de máis veciños que viven a pé de estrada, vou falar con Lina rapidamente. Lina, porque me decías antes que os camións menean tanto firme que hasta o notades dentro da casa. Temos unha casa de pedra, grande, gorda, pero móvense porque pasan camións enormes de grandes, con un peso que xa ves como están a carretera toda aberta. Claro, pasades medo, Lina, cando saídes da casa? Como medo non, pero a ver, se eu salgo pola porta para fora xa teño uns coches diante da porta, non é que reducen a velocidade, sabes? Hai que salir con cuidadín. E mirar á dereita e á esquerda, porque veñen tanto de Padrón para Santiago como de Santiago para Padrón. Claro, hai que buscar solucións, desde logo, non? Sí, pero a solución saber que nos pode arreglar, que nos non.
Bueno, estes veciños levan xa moitísimos anos reclamando a construción dunha rotonda neste mesmo punto, neste punto onde estamos, unha rotonda que de momento aínda non chegou. Nós puidemos falar co Concello que di pois que nos afirma iso, que as medidas que reclaman estes veciños sí que son realmente necesarias. Iso sí, di que é competencia tanto do Estado, porque é unha estrada nacional, como da Xunta, porque por aquí pasa o Camiño de Santiago. Tamén di que se reuniron recentemente coa delegación do Goberno para pedirlle pois algunha desas melloras, como por exemplo a gratuidade da AP9 para liberar un pouquiño de tráfico pesado nesta zona. Pero, desde logo, como acabades de escoitar os veciños, esas medidas, esas solucións, aínda non lles chegaron.